Queridos amiguiños, aí está aí o Nadal e querémosvos contar unha historia que fixo moito mal. Non hai moito tempo, a Lalixa chegou! Un monstro fero enorme que a todos aterrorizou. Non sabía moito del, mais xa non nos imos esquecer dos teus medos que te popa pa Pepe. Vivos máis anos xa neste lugar que apareceu porque algún tolo todo quería queimar. O monstro era moi fero e logo se multiplicou. Tanto nos decatamos. Media Galiza arrasou. Por se non lle chegaba a súa furia. Aliados pronto buscou. E coa secura e co vento terriblemente pastou. Os tres xuntos eran temibles. Máis ca un mortal pesticida. E alí por onde pasaban todo o deixaban sen vida. Todo pintaba moi mal. O rival era moi duro. Para saír ben daquela facía falta un acto de amor puro. A nosa terra é mellor. A nosa terra é especial e colle moita máis forza nestas datas do Nadal. E foi nese momento de gran desesperación cando de maneira máxica apareceu a solución. Milleiros de persoas cargadas de ilusión uniron as súas forzas desde o fondo do corazón. Homes e mulleres, grandes e pequenos, sen medo a caer na batalla, sen botar nada de menos. Armáronse de valor, enchéronse de valentía para loitar co gran monstro. Calquera cousa valía. Paus e ferramentas, mangueiras e baldes. Todo era necesario para frear tal calamidade. Galiza estaba ferida e case derrotada. Pero a maxia do Nadal trouxo auga encantada. A auga e os homes conseguiron dominar con moito esforzo e sufrimento ese terrible mal. Todos aprenderon unha gran lección: que facendo cousas boas xuntos a vida sempre é moito mellor. Desexámosvos a todos que vivades un novo ano con ilusión. E ante calquera problema que o afrontedes en compañía co corazón.